para rematar, importante, son todas mulleres. Seredes quen de identificalas? En plena Segunda Guerra Mundial, entre os anos 1941 e 1945, miñas irmás e máis eu axudamos a rescatar a vida de máis de 500 xudeus e republicanos que fuxían os uns dos países europeos dominados polos nazis e os outros dos franquistas triunfantes na Guerra Civil. Queredes saber como rescatamos a máis de 500 xudeus e republicanos sen que Franco e Hitler sospeitasen absolutamente nada? Dirixiamos a cantina da estación do tren en Ribadavia. Alguén anunciábanos a chegada inminente dos xudeus. Cando chegaban, eu era a primeira en saír da cantina e a auxilialos, dándolles aloxamento e manutención coa axuda das miñas irmás. Na fase final, os fuxidos eran levados á fronteira portuguesa e dende o país veciño embarcaban rumbo a América e África do Norte. Para este labor rodeámonos de colaboradores que arriscaban tamén as súas vidas, 2 taxistas, un veciño que facía de traductor e un barqueiro. Segundo a ruta que eu elixise por sendeiros, por estradas de terceira ou cruzando o Miño, actuaban os nosos cómplices. Cas pistas que necesites vos sedes as irmás Touza. O meu pseudónimo é Ana María Gómez González e nacín o 5 de xaneiro de 1902 en Viveiro. Estudei Belas Artes en Madrid e ali coñecín a diversa xente que seguro xa coñeceredes como Dalí, Federico García Lorca, Luis Buñuel ou Rafael Alberti, co que mantiven unha relación amorosa. Traballei para diversas publicacións literarias, como a Revista de Occidente. Non obstante, decidí marchar unha longa tempada para París, onde entrei con contacto co surrealismo e con Breton. Non obstante, decidí volver xa pasados uns anos, en 1979, cando comecei a miña última etapa pictórica con Los Moradores del Vacío. Eu daquela xa tiña uns 79 anos, pero aínda así conservaba todo o meu frescor e a miña vitalidade que sempre me caracterizou. Ademais, na década dos 90, tamén recibín varios premios como a Medalla de Ouro ás Belas Artes ou o Premio de Artes Plásticas en Madrid. Ademais, non sei se coñeceredes o Centro Galego de Arte Contemporánea en Santiago, pero este inaugurouse en 1993 cunha exposición da miña obra. Quen son? Coas pistas que nos deches ties Marosa Mayo. Nacín na Coruña en 1922 e son filla do político e avogado Santiago Casares Quiroga, ministro durante a Segunda República Española, e Gloria Pérez. Non foi unha filla desexada e anos máis tarde comentei irónicamente que cando meus pais me collían era por erro. Tiven unha media irmá nada dun matrimonio anterior do meu pai e un irmán que adoptaron os meus pais durante a Guerra Civil. Aos 14 anos, polo golpe de Estado do 18 de xullo de 1936, acompañei o meu pai a exilio en Francia. Aquí aprendín francés e coñecín ao actor de nacionalidade española Pierre Alcover, que me axudou a facer teatro. A miña primeira representación como profesional foi a Celestina. Conseguín entrar no Conservatorio de París en 1941, representei obras de Sartre e fun musa do existencialismo francés. Fun considerada como unha das mellores actrices do teatro e o cinema francés e representei obras clásicas como Les Enfants du Paradis. Quen son? Coas pistas que nos deches tías María Casares. Nacín en 1958 en Boimorto e pasei toda a miña infancia en Asturias. Son unha cantante pop rock española e vendín máis de 5 millóns de álbums. No 2010 ganei a medalla Castelao e a maioría das miñas cancións son en castelán, aínda que fago inclusións en outras linguas como pode ser o galego, interpretando Negra Sombra para o álbum de Carlos Núñez. No días 23 e 24 de decembro celébrase o Festival de la Luz, que é un festival que recauda fondos para a Asociación Española contra o Cancro. Quen son? Coas pistas que nos deches ties
Luz Casal. Como me gusta tocar o piano, e xa nin vos conto da gaita galega. Din de min que son tremenda explosión de enerxía. Estudei nas universidades de Harvard e de California e creei un curso de memoria xunto con dúas figuras recoñecidas. Pasei a miña vida entre Nova York e Galicia. Aos 18 anos cometín a miña maior tolemia e convertínme na primeira muller española en sacar un disco como solista gaiteira. A miña cor favorita é o verde. Sabedes por qué? Quen son? Coas pistas que nos deches tías Cristina Pato. Nacín o 12 de novembro de 1982 na Coruña. Son licenciada en Filoloxía Galega e Antropoloxía Social. No ano 2008 gañei o premio A Coruña Son. Son unha persoa con moito carisma, sempre admirando a condición de muller e moitas veces co xenio destrozado. Gústame tronzar os valos e liberar as arterias. Apaixóname a xente que loita por opoñerse á extinción e teñolle moita rabia ao silencio. Quen son? Coas pistas que nos deches tías 6. Ola, teño 26 anos e con 16 anos proclameime campeona mundial júnior no Estadio Olímpico de Barcelona, batendo ademais o récord absoluto nacional. Proclameime en 10 ocasións campeona absoluta de España na categoría de triple salto, 4 delas no aire libre e 6 en pista cuberta, a primeira delas en febreiro de 2014, aínda en categoría júnior. No Campeonato Mundial en pista cuberta celebrado en Birmingham en 2018 conseguín a medalla de bronce e no Campeonato Absoluto de Europa celebrado en Berlín en 2018 tamén conseguín a medalla de bronce. A primeira medalla nun Campeonato de Europa conseguido por unha atleta galega. Na actualidade conto con 4 medallas absolutas de Galicia e 2 de España, así como varios premios en categorías inferiores. Deronme o premio a mellor atleta júnior española nos anos 2011, 2012 e 2013 pola Real Federación Española de Atletismo. No 2012 deronme o Premio Nacional do Deporte, no 2013 o Premio Princesa de Asturias e no 2020 a Medalla de Castelao. Se botades un bo brinco, seguro que me recoñecedes. Quen son? Coas pistas que nos deches ti és Ana Peleteiro. Somos un trío de pandereteiras galegas que comezamos a traballar xuntas no ano 2016. O nome do grupo ten orixe nun microtopónimo. Trátase do nome de algunhas leiras da parroquia de Fumaces no concello do Ríos. Traballamos co repertorio da música tradicional galega. Con todo, tratamos de darlle as pezas unha sonoridade máis moderna que aproxima o estilo do pop. Así mesmo, os temas que tratamos enfatizan o poderamento da muller. Na primavera de 2018 editamos o primeiro disco que gañou o Premio NIM de Discos en Galego 2018. O sinxelo de presentación do disco foi Que non mo neguen, no que contamos coa colaboración de Guadi Galego. No 2019 fomos galardoadas co Premio de Martín Cordas. Quen somos? Coas pistas que nos destes vas, teñes o que irás.